Bo día, comparecemos hoxe como cada mes para dar conta das cifras publicadas de paro e Seguridade Social na nosa comunidade autónoma dun mes de xullo de 2026. Como sempre indicamos, son cifras que deben ser analizadas cunha perspectiva a medio e longo prazo para valorar a tendencia do mercado de traballo. En relación ao paro, Galicia pecha o mes de xullo con 107.322 persoas paradas, o que supón a cifra máis baixa de paro de toda a serie histórica. Acumulamos 64 meses de caídas de paro interanuales, o que dá conta dunha evolución sostida no tempo. Con respecto a hai un ano, temos unha caída dun 0,5%. A caída de paro prodúcese en todos os sectores económicos, liderando esta baixada o sector da construcción, e tamén temos as mellores cifras de paro de toda a serie histórica nos colectivos prioritarios como mulleres e parados de longa duración. É certo que con respecto a hai un mes incrementamos o desemprego, tamén o fai o conxunto do Estado, en concreto en Galicia nun 1,47%, pero isto é debido fundamentalmente a factores estacionais e non implica unha destrucción de emprego. Ao contrario, as afiliacións na Seguridade Social se incrementan sustancialmente. Galicia pecha o mes de xullo cun 1.135.950 persoas cotizantes, o que supón un incremento con respecto a hai un ano de preto de 22.500 persoas, e con respecto a hai un mes incrementamos tamén aos afiliados en preto de 13.000 persoas. Esta cifra supón que Galicia sexa a terceira comunidade autónoma onde máis se incrementan as afiliacións con respecto a hai un mes en todo o Estado. Estes datos dan conta da fortaleza do noso mercado de traballo, do impacto que teñen as nosas políticas activas de emprego, polo que debemos de seguir consolidando estas medidas para favorecer un emprego de calidade e para dar resposta ás necesidades de vacantes que teñen as nosas empresas.